Bueno, moi bons días a todas e a todos. Como sempre, quero empezar dando as grazas e agradecendo ao conxunto da ciudadanía de Compostela un comportamento que na inmensísima maioría dos casos absolutamente exemplar, agradecendo ese comportamento e dándolle moitos ánimos a todos. Con relación aos temas da Xunta de Goberno, por un lado, houve 3 temas de licencias, en un caso de obras e en outros 2 casos de reparcelacións. Tamén se aprobou o proxecto de sustitución de céspede sintético e do peche perimetral do campo de fútbol das Cancelas. Se suspenderon 2 contratos de servicios vinculados aos centros socioculturales por imposibilidade de execución. En un caso, un contrato coa empresa Eulen e en outro caso é un proxecto pedagóxico de teatro comunitario por imposibilidade de execución en estes días, en estas semanas. Tamén se fai unha orden de prolongación do servicio de continuidade do servicio á empresa Urbaser, é a empresa que leva a limpieza de Santiago. O seu contrato finaliza este mes de abril e é evidente que terá que seguir prestando o servicio e que tampouco se pode iniciar de momento outro procedimento de licitación. Por lo tanto, se dá unha orden de continuidade. Tamén se presenta un recurso de casación por unha sentencia relativa a un local que é o do local do Ensanche no antigo edificio sindical. Se fai reconocimento extrajudicial de crédito para facer frente ao pagamento dos servizos que se están prestando no túnel do Hórreo, desínanse responsables de diferentes contratos e iníciase o procedimento de rescisión do contrato de vigilancia das instalacións da UMAD coa empresa que ven prestando este servicio o día de hoxe. A maiores tamén se debatiu na Xunta de Goberno outros 2 temas. Por un lado, as propostas con relación ás medidas fiscales. En este sentido, se levarán a un pleno extraordinario que se celebrará ao longo deste mes, posiblemente na última semana deste mes. Son as medidas fiscales que xa se teñen anunciado para compensar o sector de hostelería do pago polas terrazas ou para actuar sobre determinados recibos como son as do lixo. Por lo tanto, iso vai nos plazos de outros impostos e tributos municipales que queremos ampliar. Será necesario que as decisións que ten tomado o Goberno municipal sean convalidadas polo Pleno, por lo tanto, celebraremos un pleno extraordinario a finales deste mes para levar estas medidas. Tamén se abordou en certa profundidade o debate das medidas de reactivación económica para unha vez superada esta crisis. Neste sentido, se plantexou o plan de reactivación do comercio local, do que se dou conta a Xunta de Goberno, que será completado ao longo desta semana, que basicamente plantexa 3 fases de actuación. Unha primeira fase na que se plantexa unha serie de medidas de concienciación e comunicación, tamén unha convocatoria de axudas para pagar os xuros e os gastos dos créditos que moitos comercios desta ciudad están tendo que contraer para facer frente a esta situación. Tamén un programa de axudas á innovación do comercio local e un servicio de atención e asesoramento en línea. Básicamente serían estas 4 medidas as que se poñerían en marcha ao longo do mes de abril. A dotación presupostaria destas medidas, unha parte está incluída nos presupostos de 2020, outra parte sería necesario complementala e, polo tanto, dependería de unha modificación presupostaria que poidéramos tramitar ou de unha autorización por parte do Estado para que o Concello dispoña do superávit tamén para esta finalidade, ou igual que para servicios sociales. Casi despois daremos
un resumen porque é bastante complicado. Tamén falamos de outro paquete de medidas vinculadas á promoción económica da cidade. Básicamente, en un resumen breve, serían medidas de desenvolvemento empresarial, medidas de estudios e traballos para orientar na nova etapa, de medidas de apoio a través da sociedade Uninova. Tamén estableceríamos un programa de axudas para intereses para autónomos. Este programa inicialmente contaría con un programa de 100.000 euros con cargo ao presuposto actual, pero aspiramos a ampliarlo ao menos a 300.000. É o mesmo que sucede no do comercio. O programa de subvencións aos gastos dos créditos, en principio, podría abrirse con unha partida de 100.000 euros disponible no presuposto de 2020, pero que o noso objetivo sería ampliar as partidas tanto a autónomos e a pequenas empresas, como especificamente o sector do comercio. E despois hai outra serie de partidas vinculadas ao asesoramento. En este sentido, se prevé unha ampliación do convenio coa Cámara de Comercio para canalizar a través da Cámara de Comercio o asesoramento a todas as empresas de Santiago. E, polo tanto, o crédito inicial previsto para os convenios coa Cámara de Comercio de 50.000 euros se ampliarían en outros 50.000 euros máis. E tamén, con relación á creación de empleo, se plantexa, por un lado, unha serie de programas de cualificación profesional nos que vamos a facer unha aposta polos cursos online, que iso ademais tería a ventaxa de que poderíamos incluso mellor poñelos en marcha antes de que remate esta etapa especial. Manteríamos o Talentia Summit, por suposto, e logo habería unha serie de programas de contratación temporal directa, parte deles conveniados coa Xunta de Galicia por importe de 1,4 millóns de euros. A maiores de eso, pretendemos sacar un programa de subvención á contratación directa cunha dotación modesta, pero que en principio aspiramos a que sea de canto menos 300.000 euros. En conxunto, estes tres programas rondarían os 3 millóns de euros, dos cales unha parte moi importante, algo máis de 2 millóns, se financiarían cos presupostos de 2020 e necesitaríamos suplementala cunha cantidad que rondaría o 1.000.000 de euros con cargo a ese superávit ou con cargo a modificacións presupostarias. Pero un pouco o criterio que nos estamos plantexando é de empezar sacando estes programas con créditos ampliables. Me refiero, por exemplo, o das subvencións para os pagos dos intereses dos créditos ou incluso as subvencións, por exemplo, para determinados procedimentos de informatización do pequeno comercio. Nos creemos que os poderíamos sacar en este mismo mes de abril, aínda que non teñamos disponible a contía total, podemos sacar por unha partida inicial a través dun crédito ampliable que, en función da modificación presupostaria ou en función de que se nos autorice por parte do Ministerio e tamén en función da demanda real que vexamos de axuda, podremos ir suplementando esas partidas. Creo que temos preguntas e vamos a empezar. Pregunta, falou co Colexio de Abogados de Santiago para que actúe de mediador entre propietarios de locais comerciais e inquilinos polos alugueres. Cando se poñería en marcha esa medida? Ainda non, porque lle estamos dando voltas. É dicir, en principio, imos a poñer en marcha un programa específico de asesoramento concertado con diferentes empresas de asesoría da nosa cidade. Isto non é contradictorio con que poidamos suscribir un convenio co Colexio de Abogados, pero un tema que lle temos que dar moitas voltas, porque non se lle escapa que hai un tema de confianza subxectiva que é necesario atender. Por lo tanto, esa parte estamos esperando a completar
o programa total, dentro do que vai haber un contrato con 10 ou 12 empresas de asesoría desta ciudad, pero que pode ser complementado con un convenio co Colexio de Abogados. E que, ademais, ese contrato de asesoría serían máis amplios, non serían solamente para negociacións cos propietarios, sino que serían tamén para asesorarlos no conxunto de medidas que poden e deben adoptar para adaptarse ao novo escenario e aproveitar as oportunidades que nos ofrezan. Tamén saber se está a desinfectar ou é o plan para facelo os colectores de lixo nos barrios de Santiago. Estánse desinfectando na medida das posibilidades que hai e se está desinfectando nas rúas da cidade e nos establecimentos que teñen, digamos, maior necesidade ou maior risco potencial. Perdón. Pois en algún deles, por exemplo, na Plaza de Bastos se está facendo esa desinfección semanal. Os colectores se está facendo o ritmo que é posible. Manel Pardo pregunta: van a volver visitar a Policía Local os responsables das proxeccións de concheiros, dado que parece que outros lugares da cidade farán o mesmo? Que opinión ten o alcalde ao respecto? Bueno, vamos a ver, ese é un tema que a mí me sorprende porque, en fin, non valoro a importancia que se lle dou. Quero decir, hai queixas por parte de veciños que se sinten molestos por determinado tipo de mensaxes que en algún momento puntual se poideron emitir. É evidente que o exercicio da liberdade de expresión debe ser respetado e tamén é evidente que se todos nos esforzamos un pouquiño por ser un pouco cuidadosos con algunhas das mensaxes, pois non pasa nada. Polo demais, é un tema que a mí me parece que forma parte do capítulo das anécdotas e non de outra cousa. E a ese respecto, entón, pregunta se temos constancia de denuncias contra as proxeccións en concheiros. Eu non teño constancia, si teño constancia de queixas, de denuncias formales non teño constancia, e se alguén efectivamente entende que hai unha violación dos seus dereitos, o que debe facer é formular a denuncia correspondente. Ramón de Onda Cero pregunta que valoración fai sobre a detención dun empresario en Santiago por roubo de material sanitario por valor de 5 millóns de euros. Desconozco completamente as circunstancias, por lo tanto non me permito de facer valoración sobre esas circunstancias. Evidentemente, calquer roubo me parece mal, e se é de material sanitario é un escenario como que estamos no día de hoxe, me parece terrible. E sobre eso tamén, Antón pregunta se se sabe o nome do empresario detido e se hai vigilancia noutras empresas para que non aconteza o mesmo. Vamos a ver, eu entendo que isto é por unha denuncia formulada, supoño, pola propia Xunta de Galicia. En calquer caso, non teño constancia de que se produzca esa situación en outro caso, nin siquiera me atrevo a asegurar que este sea o caso. Eso terá que determinar a autoridade judicial competente. Rosa preguntaba que primeiras medidas poñerá en marcha o Goberno Municipal agora que dispón do orzamento de 2020 e se sabe algo desa posible ampliación de usos do superávit para cuestións relacionadas coa promoción económica. O segundo, non sabemos nada, sabemos que hai unha petición formal por unanimidade da FEN e que eu espero que o Goberno sea sensible a eso. O que espero que, aparte de ser sensible, sea rápido e que, por lo tanto, nos próximos días teñamos unha contestación axeitada. Eu incluso espero, porque me parece excesivamente modesta a petición da FEN. Eu creo que claramente se deben contemplar especificamente as medidas de reactivación económica como unha parte esencial do uso dese superávit. E iso non está recollido así. Que medidas primeiras imos adoptar? Bueno, nós queríamos salir ao longo da semana que ven coa primeira convocatoria de axudas para a poscrisis. Pero, atendendo o que decía o outro día un empresario de Santiago, de que os 10 últimos días van a ser decisivos e os 10 primeiros días van a ser decisivos despois da superación da crisis, a nós nos gustaría salir en este mes de abril, probablemente con uns créditos limitados inicialmente a capacidade que ten o presuposto actual, pero tamén concebidos como uns créditos ampliables. E iso nos permitiría que, unha vez conocido o volumen de axudas
saber cal é a demanda e, por lo tanto, ver que posibilidades temos de atender esa demanda e iso nos axudaría a tomar decisións sobre as medidas de modificación presupostaria e sobre, no caso de que podamos dispoñer do superávit, sobre que parte do superávit podemos dispoñer. Rosa tamén pregunta contra que fallo se formulará ese recurso de casación no tema da antiga sede sindical do Ensanche. Xo contestei. É o da sentencia, o dunha sentencia que lle dá razón ao banco no caso do local. Sí. Non hai máis preguntas. Bueno, remato como empecé, dándolle as gracias a todos os ciudadanos. Creo que en xeral en Santiago hai un comportamento que en líneas xerais teño que calificar de absolutamente exemplar. Tamén quero agradecer a colaboración de todos os ciudadanos por parte das administracións públicas e nomeadamente por parte do Concello. Estamos facendo un enorme esforzo para atender a demanda social que temos plantexada. Boa prova delo son os casi 300 nenos que siguen no comedor escolar. Boa prova delo son as casi 600 familias acollidas ao programa de bonos para axuda alimenticia. Boa prova delo é o programa tamén de acollida das persoas sin teito. En ese sentido, quero dicir que na mañán de hoxe pedinlle oficialmente ao Arzobispado unha ampliación do número de habitacións disponibles en Belvís, que de entrada a contestación é positiva, por lo tanto, vamos a seguir garantindo que ninguén ten que estar na rúa. Tamén é certo que teño que decir que máis do 80% das persoas que temos acollidas en ese programa non son de Santiago, máis da mitad ata ahora non tiñan ninguna relación especial con Santiago, pero están en Santiago e, bueno, pois nos sentimos obligados a dar unha resposta a estas necesidades e a estes problemas. En todo caso, non pode seguir a xente pola rúa en condicións como algúns pretenden facelo, independientemente de que unha boa parte das persoas que xa están acollidas son persoas que chegaron a Santiago, en algúns casos, con bastante posterioridade á entrada en vigor do estado de alarma. Porque eu teño que confesar que me resulta bastante sorprendente porque se produce esa chegada a Santiago. Se xa non podían estar na rúa, a mí me sorprende que persoas que veñen desde Santander poidan chegar de Santander a Santiago en pleno estado de alarma. Pero, bueno, o problema temos nós e imos a intentar darlle a mellor solución posible. En calquer caso, todos nos estamos esforzando e todos nos temos que esforzar primeiro por atallar este problema e, a día de hoxe, por ir preparando unha salida desta situación. A partir do día que se levante o estado de alarma e que se poida normalizar a situación. Bueno, outra das cousas que estamos preparando, que non o dixen antes, é que é o que podemos facer no caso do comercio, porque somos conscientes de que moitos comerciantes compraron o produto de venta Primavera Brao. E, bueno, unha das cousas que estamos preparando é un outlet moi amplio ao final de primavera e unha festa de primavera. O que non podemos garantir a día de hoxe é que poidamos facelo en primavera. Se non o poideremos facer en primavera, teremos que valorar, e valoremos co sector, se é máis conveniente deixalo para o mes de setembro, toda vez que os meses de xullo e agosto en Santiago non son moi propicios para a venta do comercio. Pero non nos damos conta que moitos comerciantes teñen uns stocks que compraron e que necesitarán darlle salida a esos produtos de temporada que compraron, que, lóxicamente, a súa venta despois do brao vai a ser moito máis dificultosa. Que máis temos? Nada máis.
José.